Here we come. Here we come. Grande esa banda de Land Rover, como Sí, mola, señor. Vino aí, ven o Puma, a semana que ven. El Puma. Viva la numeración. No, o jabalí no, el Puma. José Luis Rodríguez, el Puma, estará a semana que ven aquí no Land Rover. Pregúntalle por Pablo Escobar. ¿Por? Por Pablo Escobar Gaviria. ¿Por qué? Ti pregúntalle por él. Pero por qué? ¿Quen dixo sí? Porque no cumpleaños de Pablo Escobar. No. El Puma entrou ya a muller de Pablo A Escobar. ver, espera, ¿cómo? É moi bacana la cosa, chico. Sí, era o cumpleaños da muller de Pablo Escobar. E levaron o Puma a cantar. Entón o Sí, Puma pero entrou ya a muller. Isto pasou de verdad? Sí, sí, sí. Sí, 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 sí. E colleron o sacaron da finca e... É moi berraco, E deron chico. unhas astis ao Puma? Sí, sí, sí. E o deixaron tirado ali na cuneta, sí. Porque entendeu que a muller que lle gustaba o Puma. Claro. Hasta aí podíamos chegar. Cantar sí, pero... Numerou, pero ben. Ese pavo real. Bueno, preguntarei. Preguntaremos ao Puma, estará a semana que ven, hai moitísimos anos que non ven a Galicia, estará ao día seguinte de estar en Land Rover, o venres estará en Vigo, no Auditorio Mar de Vigo, aí cantando Pavo Real. Viva la numeración. Viva la numeración. Vale, vamos xogar, Luis. A que? Isto é un xogo serio, porque aquí hai un teléfono que ten línea telefónica, de verdad, e que van a facer chamadas reais. Que pasa agora con o tema das chamadas? Que agora está a xente moi asustada co tema das estafas. Sabes isto? Sí, Que a sí, xente sí, ten medo, incluso agora falase de unha que é que non pode dicir sí. Sí, sí. Porque se cando colles o teléfono dice sí, Grabancho. grabancho sí, e depois con eso, entón a xente agora xa colle o teléfono e di, no. Porque claro, eu sempre dixen sí, cando, no, Eu agora diga, sí, non digo sí. si agora colle digo, que hostia pasa? tamén funciona. Son tu anai, imbécil. Vale, entonces, bueno, hai outras estafas que, vistes isto, creo que sería no país o da, isto. Como detectar desde o móvil se quen fala por videochamada é Brad Pitt ou a inteligencia artificial? Home, en principio, Sí. Se más fala en normal é que inglés. sea inteligencia artificial, más que Efectivamente. seña Brad Pitt, ¿no? Bueno, hai que ter moito cuidado con isto, pero nós vámonos a arriscar. Vamos chamar a un número ao show. Vamos chamar a Galicia, vamos facer teléfonos fixos. Non hai moitos, pero ainda queda algún. Sí, algún queda. Algún fixo, non? Os fixos de Galicia son, empezan por 981, 982, 986, 988 ou 881, 882, 886 ou 888, dependendo da provincia. Entón vamos a marcar ao show un número e o reto consiste no seguinte. Vas a empezarte. Tens que aguantar que este un minuto sin colgarche dicíndolle o que eu che vou dicir. De principio, non vale Sí. Andar inventando para ver como yo Vale, colo. tens que aguanten un minuto sin colgarche, vale? Sí. Vamos a chamar a un teléfono de aquí de Galicia. Vamos a ir hacia, bueno, non diga onde, marco un prefixo e tal. Ben, o que lle tens que dicir según descolgue é, pero según descolgue, o sea, pode dicir, Pero podo dicir hola, boa noite. pode dicir hola, boas noites, que vouche dar a elixir, que lle queremos cobrar a contribución, que isto gustalle moita xente pagar a contribución, toda xunta a dos próximos 10 anos, para non andar molestando, sabe? Ola, somos os da contribución, mire, queríamos lle cobrar xa os próximos 10 anos todos xuntos, para que non ande usted para arriba e para baixo, tal. Ou a outra que che dou a elegir é, se queres dicirlle que somos os da luz, vemos que ten unha luz encendida, faja o favor de apagala. Que está gastando. Vale. Cal che gusta máis? A segunda. Primeiro porque... Parece se máis fácil ou que? No, é que se lle digo da contribución xa non se chama contribución. Bueno, IBI. No, non é IBI, como se Sí. chama? Pero das fincas é IBI tamén, o das leiras, o dos montes. Non, non. IBI é das casas dos pisos. Imposto de bens inmobles. Non, que vai con U. Non, non, vai con B. Vai No, con B, no. bens Como se inmobles, chama sí, o que pagas dos montes que tes? Isto ten que ter un nombre. Aquí nadie ten montes ou que? Chámase contribución. No. O da casa é o IBI.
imposto de bens inmobles. Pero os montes que tes, o que pagas é a contribución. Eu podo adornalo. Pois agora jodes te vas dicir o da contribución. Vale, pois veña, vai. Estás? Sí, sí. Que provincia prefieres que chame? Pamplona. Vou chamar a provincia de Lugo. A ver, voulle meter un 981 diante. 981. No, Lugo é 982. 982. Na Coruña non hai contribución, que non hai monte. No. Hai que ir a Lugo ali a Río Torto, trabada por ali. Espera. Que me está dicindo? Marque de nuevo. Ahora está. A Lugo, 982, e agora invento 6 números. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sí, boa. Hola, moi boas noites. Mire, desculpe as horas. Esta é unha iniciativa do Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación. Entón, queremos propoñerlle, porque seguramente vai sair moito mellor, que a contribución das fincas rústicas que vostede ten, que as pague, intente pagalas todas xuntas o ano que ven, en vez de pagar en cómodos prazos. Pensamos que esta iniciativa é mellor porque así vostede non terá que aterse á subida anual do precio da vida e todo isto. Entón, era por saber se vostede está de acordo con esta proposta que lle estamos facendo. Pero que raro que chame desde estas horas, non? Sí, xa por eso empecé dicíndolle que desculpe as horas, porque normalmente este tipo de chamadas fanse desde un call center, xa sabe vostede, son empresas privadas, non dependen directamente, neste caso, do Ministerio de Agricultura. Entón, traballamos ata as 12 da noite e aquí estamos seguido. En fin, nada, que simplemente facerlle esta proposta e que me diga vostede que lle parece ou se lle ve algún tipo de problema ou... Home, a ver, eu prefiro pagar a plazos. Para min é mellor, va. Xa, pero vostede é consciente de que estamos falando de que se paga agora, evítase 9 anos consecutivos de suba do prezo da vida. Carallo, chegalle ben, eh? Sí. Que, perdone, son Antonio. O que lle está intentando explicar o meu compañeiro é que en vez de andar usted para arriba e para baixo pagando, que é unha molestia, usted mañá paga 10 anos seguidos e usted xa descansa. Pero a mí non me chegan os cantos para tanto. Moi ben. Pois entonces nada, gracias pola atención, eh? Nada, home, un placer. Como te chamas? Como se chama vostede? Fernando. Fernando, onde estás, Fernando? De Lugo. En Lugo, Lugo capital? Sí, en principio sí. Sí, no. Mira, como dixo que Fernando non? Pois mira, estamos te chamando, Fernando, en directo, era unha broma dentro Land Rover. Bueno. Estabas falando, Fernando, non sei se te das conta, con Luis Iglesia, actor de Río Torto, protagonista, entre outros, de Matalobos. Fernando. Non me sona ahora mismo. Fernando, que dixo, que non? A tomar por saco. Que dixo? Ixo, ni idea. Mira, Fernando, non te preocupes, pero estou pensando que o que se vai ter que mudar vou ser eu, así que ti non te preocupes. Desculpa as horas e moitas grazas polo teu humor, vale? Nada. Pero espera, Fernando. Espera. Fernando. Roberto Vilar. Pero tú non conoces a Luis Iglesia da serie Matalobos da Televisión de Galicia? É que eu eso nunca o vin, eh? En persoa dice. Espera, vamos a empezar por arriba. Galloso, daste cuenta, Galloso. Sí, conozco. Galloso Luar, sí. Vale. Sí. Roberto Vilar Land Rover? Sí, tamén. Sí, tamén. Pois é ele, Pois isto era unha serie... E que máis serie fixeche? Bueno, fixen algunha máis. Pero dime. Pazo de familia. Pazo de familia, é verdad. Ah, sí. Eso soname mal. Ele é romántico, verdad, Fernando? Gracias por atendernos e non colgar, Gracias, moitas gracias, Fernando. Moitas gracias polo humor, Fernando. Boa noite. Bueno, non colgou. Non colgou porque fixeche un pouco de trampa. Porque tú falache e ao falar non é tal. Vale, agora fastidias. Había normas. E vamos chamar a que Eu provincia. dixen, podo adornalo, e deixoume...
E logo hai unha trampa que funciona sempre, que é falar en cabo moi grave, sabes? Como estás moi seguro do que Vamos estás chamar dicindo. a provincia Eso funciona... a provincia de Ourense. Provincia de Ourense. Sí, porque para min Galicia é Lugo e Ourense. Coruña, Pontevedra... É Galicia, pero menos. Métello da luz, vale? Somos os da compañía eléctrica. Estamos vendo que ten a luz encendida. Faga o favor de apagala, que está gastando moito. Vale. Estamos vendo que hai unha luz encendida na casa. Pero non lle soltes un speech tan largo. Home, é unha maneira. Ourense é 988. Ou pode ser 888. 988. Algún quere joder a algún familiar? Vale. 988 Ourense. Movistar le informa de que actualmente no existe ninguna línea en servicio con esta numeración. Quedan poucos fixos xa. Bueno, tú tes fixo na casa? Eu non teño. No, hai que pillar número, pero non teño o teléfono. Insisto con Ourense. Me tiña 988, pois me tiña 8. Día? Hola, boas noites. Mire, chamamos do Departamento de Eficiencia Enerxética da súa compañía de electricidade. Segundo nos dá aquí o ordenador, ten as luces da casa prendidas. Podería vostede apagalas, por favor? Como? Sí, vou insistir. Dígolle que estamos chamando do Departamento de Eficiencia da compañía na que ten vostede contratada a luz eléctrica. E agora... Carai, oito. Como? Perdón? Sí, digo que nos está dando aquí o ordenador un fallo no seu domicilio porque ao parecer ten demasiadas luces luz, disto. Que hora é? Que hora é? What? Como que, perdón? Ai, carallo. Hola, boa noite. Como se Bueno, chama? fala o meu supervisor. Chámase Roberto. Como se chama vostede, señora? Señorita. Señorita, perdón. Como se chama? Sonia. Como? Sonia. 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 Ainda non deu a Sonia. luz. Ainda non deu a luz. Sonia, é que estános dando aquí que ten moitas luces encendidas na casa. Hai que apagar algunha. Está consumindo moito. Sonia. O que, ó? A ver. Ten encendida a luz da salita. A luz non a clave do wifi tamén. No, o wifi non é necesario, no. Ten a luz da salita encendida. Mire, Temos. Apáguea, por favor. Métaseme na cama, por favor. Métaseme na cama, apaguen as luces. Cantos son na casa? Somos dous. Métanseme na cama ahora mismo, apaguen as luces e póñanse a facer o delicioso. Aí está. Se aplaudiden. Sonia, somos os mangantes de Land Rover que estamos de bromas. Sabes con quen estabas falando antes, Sonia? Con, Robert. Eu son Roberto Vilar, pero antes estabas falando con Luis Iglesia. Actor, sí, claro. Actor fermosísimo, actor, entre outros, Matalobos. Acordaste, non? Sí, que sí. Vale. Interésache xa para acabar, pagar a contribución dos próximos 10 anos toda xunta. É unha broma, Sonia, é unha broma. Ai. Gracias por atendernos, Eso, é polo bo, por Sonia. Gracias a vos. Un bico grande, Sonia, un biquiño. Aplauso para Sonia. Chao, a vos, Rico. Hombre. Lembrade, mañá no teatro,
Mañá no teatro, mañá no, o sábado, No, estás sábado, sábado. en Bergondo. En Bergondo. En Bergondo, poden ver no teatro a Luis Iglesias, con Camila Bosa, outra fenómena, Camila Bosa, Sí, señor. Eh, Tamén en Matalobos coincidimos. Sí, Testosterona, unha obra espectacular, podeno ver en Bergondo o sábado a noite. Iso Luis, foi un placer terte aquí. O mesmo digo, Nos temos que moitísimas seguir, grazas. pero para ti é este grande aplauso para Luis Iglesias.